Despois de 2 anos sen disputarse por mor da pandemia, Rianxo retomará o domingo 2 de outubro a cuarta edición da Andaina do Barbanza. A proba incluída no calendario de Open de Andainas da Copa Galega de 25 km está organizada polo Club 22 Pés. Incluiránse dúas distancias, unha máis asequible de 15 km e outra de 25. As dúas probas terán a saída dende o entorno de Campo Maneiro, en Taragoña, para percorrer posteriormente distintos espazos do municipio, entre os que se inclúe tamén a subida ao Pico Muralla. O Club 22 Pés, coa axuda do Concello de Rianxo, da Concellería de Deportes, retomamos outra vez a proba baladeira para a Copa Galicia de Andainas de 25 km. Dita proba, pois, vai sair de Campo Maneiro ás 9 da mañán. Ás 9 da mañán salirá os de 25 km e retrasaremos como os 10 minutos pois, a outra salida para 15 km para que a xente non tropece unha con outra. Conta co apoio da Federación Galega de Montañismo, na que se insire o clube, esperemos que sexa, como nas anteriores, un éxito de participación e donde os valores que ten que ver coa participación deportiva, coa participación paisaxística e de buscar ese coñecemento do entorno, pois que se potencie por un terreo ademais que nos vai levar polos cumes máis importantes do Concello, desde a Muralla hasta Campo Maneiro, aproveitando esa cordal que nos permite ter unha das visións do conxunto do municipio de Rianxo e de boa parte da ría accesible con esta proba. Dende a organización agardan a que lles acompaña a climatoloxía ese día para un bo desenvolvemento da proba, estimando unha participación de preto de 300 persoas, chegadas dende diferentes clubs de toda Galicia. As inscripcións poderán realizarse ata o día 28 deste mes de setembro, a través da web do Servizo Municipal de Deportes ou ben na páxina de M-Sports. Dende o club organizador agradeceron tamén a implicación do Concello, xa que sen a súa axuda, en especial a do Departamento de Deportes, sería imposible poder desenvolver esta proba.